O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Ribeira quedou pequeno para acoller a sesión da pasada tarde. Tratábase dun pleno ordinario, pero a orde do día incluía a homenaxe a Plácido Betanzos. O mestre, escritor e exedil nacionalista dará nome ao Paseo Marítimo de Palmeira tras a ir adiante a iniciativa popular apoiada por medio cento de asociacións que queren así manter viva a memoria e os valores deste ilustre ribeirense. A lista vai a votar de forma favorable a iniciativa para que se conceda o nome dunha rúa e figura alegórica a Plácido Betanzos en Palmeira. Unha vez analizada, detallada pormenorizadamente os méritos e valores presentados, así como os cerca de 40 escritos de accesión firmados por numerosas entidades culturales, educativas, deportivas e recreativas do noso país. Fostes unha persoa totalmente transparente, cos teus defectos e as tuas virtudes, pero transparente. Por eso, os que estamos aquí, valorámoste e querémoste. Porque nunca renunciastes a ninguén. Todos éramos imprescindibles. Nunca destes nada e a nadie por perdido. Nin aos teus camaradas de loita, nin aos teus pupilos. Era boa persona, era boa e xeneroso. E creo que todos os que conocimos a Plácido, pois sentimos a súa falta. Todos os que conocimos a Plácido creo que foi un exemplo de vida que, cando menos, pois con este reconocimiento vamos a ter na nosa memoria durante moito tempo. A proposta saiu adiante cos votos a favor de todos os grupos e a abstención de IPDR. A súa voceira explicou que se ben Plácido Betanzos é merecedor desta homenaxe, hai outros moitos ribeirenses que tamén deberían optar a este recoñecemento. Durante a sesión plenaria aprobouse tamén que a nova sede de Protección Civil leve o nome de Manuel Dieste, ex-xefe da agrupación e tamén ex-concelleiro falecido recentemente. Neste caso, a abstención de IPDR sumáronse tamén os nacionalistas. No pleno da pasada tarde tomou tamén posesión da acta como concelleiro David Fernández, que sustitúe a Herminia Pouso tras a súa renuncia.